Son Juan Recondo, adestrador do Xuvenil A. Son Alberto Suárez, novo membro do corpo técnico do primeiro equipo. Con moito orgullo, a verdade é que para min que levo tanto tempo no clube, pois estou moi agradecido tanto a María, a Marco como a todos os directores por darme esta oportunidade con moitísimas ganas de comenzar e porme a traballar cos rapaces. Moi contento, moi agradecido, neste caso pois chámame Claudio ao pouco de rematar a tempada e no momento que me propón, pois a verdade é que non teño ninguna dúbida e recollo pois con moita ilusión e moitas ganas de comezar. Facelo aquí, facelo con xente coa que levo tanto tempo falando, tanto tempo compartindo momentos, pois creo que me vai facer todo moitísimo máis sinxelo. Son unha idea clara, sólida do que quere ser o clube, non? De xogadores que crecen na Madroa, que chegan ao primeiro equipo e tamén reflectida na idea dos técnicos. Para nós é un auténtico orgullo ver o traballo de Claudio, de Freddy, de Alberto, non só deles, senón de toda a xente que traballa no día a día na Madroa, como Lago, Salva ou moitos dos meus compañeiros que deixan o alma cada día e, bueno, ter esta línea e poder saber que chegan estas oportunidades pois é algo que para nós faino traballar con moitas máis ilusión, máis ganas e bueno, moi felices de que esta sea a aposta do clube. Creo que é clave para que nós poidamos traballar coa máxima confianza que a que nos transmite o clube, xa non só iso. Eu, por exemplo, pois tive a oportunidade, gracias a Marco, de o ano pasado estar en contacto con dous especialistas en balón parado que son élite a nivel europeo e probablemente se non tivera esa posibilidade non estaría igual de preparado agora para este reto. Cando comecei aquí fai 13-14 anos non esperaba poder chegar hasta aquí. Son 13 anos onde o clube evolucionou moitísimo, onde cambiaron moitísimas cousas e bueno, para mí é un placer que levo aquí de 13 anos, crecín como persoa, como adestrador e poder chegar a dirixir un clube tan importante, o sea, un equipo tan importante como Xuvenil aquí, pois para mí é un auténtico placer. Un reto increíble para min, creo que teño unha oportunidade única de estar en primeira división, de vivir a primeira división dende dentro, con ganas de empezar xa. Bueno, o meu obxectivo é intentar, como che decía antes, aportar o máximo, sumar en todo o que me pidan e a partir de aí pois intentar mellorar. Pois, sobre todo, facerlles entender a exigencia de o que é estar aquí, de que hai que adestrar cada día como se fora o último, de que as oportunidades están máis preto do que pensan e que teñen que estar en calquer momento preparados por se xurxe unha oportunidade. Ao final estamos nun clube que reflicte iso, no que vese que hai unha promoción, que se busca que os xogadores progresen e teñen que entender que a principal diferencia é a competición e a exigencia e que teñen que estar listos en calquer momento. A confianza que se está demostrando hacia nós, hacia todo o que sae da Madroa. Temos o exemplo clarísimo de Claudio e de Freddy, con corpos técnicos tamén formados na Madroa, todos os xogadores que están saindo, que están facendo increíble no fútbol profesional. Creo que esa confianza nos fai a todos rendir a un nivel altísimo e así se está mostrando. Pois creo que o secreto é o traballo. Creo que é un lugar onde a xente traballa moitísimo, onde a xente retroalimentase moito, moitas charlas entre adestradores, entre coordinadores e creo que iso fainos medrar e despois a autoexixencia e o amor ao clube. Creo que non hai ninguén nunha que se queira quedar atrás, creo que todo o mundo quere sempre progresar, ser mellor e defender o clube como entendemos todos e creo que iso é o que fai a Madroa un lugar único onde a xente sempre medra, sempre progresa e sempre intenta ser mellor cada día.